do cuarto encontro, do último encontro de cuartos de final neste torneo do Polvorín. Duelo de conxuntos da provincia da Coruña, o conxunto herculino, o Deportivo contra o conxunto da capital departamental, o Racing de Ferrol. Deportivo da Coruña, que defende o título acabado a temporada pasada e comezou con forza este torneo, adxudicándose o primeiro posto no grupo D, medirase contra o segundo clasificado no grupo A, o conxunto verde, o Racing de Ferrol. Todo preparado para este encontro que se celebra a dúas metades de 9 minutos cada unha delas. O gañador enfrontarase o Ourense Fútbol Club nas semifinais da 10ª edición do torneo do Polvorín. Xa coñecemos unha das semifinais que será o Celta contra o Sporting Braga. Na seguinte estará o Ourense pode que o Deportivo pode que o Racing de Ferrol. Primeiro gol do encontro, adiantas o Deportivo, marcou Aldo, Deportivo 1, Racing de Ferrol 0. Deportivo non Racing de Ferrol 0.